sin estar ao corrente do Estado alemán por empresas alemãs esta tecnologia. O sistema, evidentemente, sobrevive sin maiores preocupacións na nunca interna. Entón, estes países, tanto a China, o Brasil, como a India, procuraron os buracos que tiñan o sistema para melhorar. E entón, se son potencias emergentes e, polo tanto, tamén disputan a fatia global, non? Tanto esta fatia global, por exemplo. Co cual, vai haber unha mudanza. No análisis da crise, vamos a deixar por enquanto de lado, por causa do tempo, nos vamos ir á recesión inevitable, non a crise sistémica. No análisis da crise, vemos que os activos, chegamos á conclusión de que os activos están apoiados en hipotecas e están tan tóxicos, o mercado se encontra en estado deles, o goberno ten que invertir, se eleva, por lo tanto, se ten que invertir, como falamos aquí, para salvar, segundo dicían os norteamericanos, as grandes corporacións que son demasiado grandes para falir. Isto vai elevar o déficit gubernamental, nos países periféricos vai elevar a dívida externa. Os países que compran dólares comezan a ter menos, xa non acreditan na recuperación da economía americana. As corporacións privadas comezan a mudar as súas políticas de reservas en dólares, comezan tamén a facerse con reservas en outras moedas, daí tamén ven o mercado do ouro a revalorizarse, precisamente por o enfraquecimento do dólar e por as dúbidas ante o dólar. Entramos nun horizonte altamente preocupante, as bolsas de valores ainda non están estables, a pesar do estímulo gubernamental, o emprego non está sendo recuperado aos mesmos tempos que se van recuperando as economías, os gobernos non se poden seguir endividando masivamente nin externamente, van entrar en recortes draconianos, xa estamos que afectan as rendas do traballo e as familias máis empobrecidas. O Estado de Providencia, evidentemente, desmantelado desde os partidos dos anos 80, desde a derrota da Unión Soviética, e que xa non se necesita un modelo intermedio entre o mundo socialista e o mundo liberal, vai por mesmo sentido. As clases medias e baixas siguen xerando renta para seguir salvando as límites financieras e bancarias. Ben, hai que ter en conta que a decisión destes días que tomou a Eurozona en Bruselas, alén de garantir que os ataques ao euro sexan non tan máis intermitentes e non sexan tan fortes, vai a modificar en unhos anos, probablemente, e isto non estamos vendo, vai a modificar tamén o paradigma da asociación occidental que había hasta hoxe. Hai que ter en conta que os Estados fundadores da UE, con este golpe de Lenin, pois volven a tomar o control da Unión Europeia, non? Volven a tomar, nomeadamente, França e Alemanha, e Inglaterra queda fora da zona euro, queda isolada, e Inglaterra, como ben sabemos, temos unha pequena idea, sempre foi unha potencia que xugou moito ben a súa baza de ser en unha illa, e Inglaterra enfrentou moito ben ao longo da historia os países europeos, nomeadamente a França, a Alemanha e a Rusia, e así conseguiu sempre que o continente estivese en unha situación conforme eles que se interesaba para ter un dominio global, en alianza cos Estados Unidos seguiu xugando no mesmo campo de xogo, e a Unión Europea pasaba a ser un apéndice do control occidental, pasaba a implementarse os seus exércitos dentro da organización do Tratado do Atlántico Norte, mas agora, con esta nova decisión, os Estados en Europa, os Estados-nación, empezan a aparecer tal vez o ataque máis terrible das súas soberanías. O Estado-nación en Europa comeza a ser ultrapasado porque un Estado que non emite moedas, xa non emitía desde o euro, que non ten a capacidade de controlar a súa moeda e agora non vai ter a capacidade de controlar as súas finanzas e a súa economía, perde quase inmediatamente todo o sentido. Entón, o poder a día de hoxe, pois temos xa un antigo padrón tridimensional con Estados Unidos, Unión Europea e o Xapón, e sempre un novo padrón cuadridimensional con Estados Unidos, Unión Europea, Xapón, os BRICS, Brasil, Rusia, India e China, os BRICS que probablemente tamén dentro, non sabemos de cuánto, pero tamén hai xa outros países que antes podíamos considerar periféricos, que se poden dentro da periferia, o máis
comunidades marginales que se pueden incorporar al RIC, puede ser el caso de Angola, puede ser el caso de Sudáfrica, y están ahí, están en eso. Y es una unipolaridad militar americana, pero la unipolaridad militar americana está dependiendo moderadamente de la capacidad de que siga siendo Estados Unidos para expandir la su dívida para poder obtener orzamentos y receitas de esa expansión de dívida para poder aplicar en el campo de la industria tecnológica militar y para poder sustentar las 800 bases militares que tienen alrededor del mundo. Sí. Y esto hoy en día comienza a estar puesto también en causa porque también depende de reciclar en su alébeda, evidentemente endosando a los otros bancos centrales del mundo, cosa que tampoco está muy clara. La situación internacional a día de hoy, pues tenemos hay una dispersión. Evidentemente, a crisis tiene que profundizar mucho más, tiene que haber una situación y un escenario más terrible que a ninguém gostaria dele, para que directamente pudesse haber un confronto entre os cuatro poderes que a día de hoy, ¿no? Entonces, existen alianzas globales que pueden mudar, como estábamos hablando, a tendencia de encaixar los países BRIC dentro de la comunidad internacional, mas sempre hay dinámicas inquietantes de confronto. As dinámicas inquietantes de confronto van sendo por espacios tradicionais que o Occidente vai deixando libre, ou que lhe obrigan a deixar libre, e espacios tradicionais onde pelexan os novos actores BRIC. Ben sexa nos novos mercados asiáticos, ben sexa na situación estratégica de países do África Central, ou ben sexa nos novos mercados que se están xerando no sur de África, non? Aí, pois xa non son os únicos dominadores ou as únicas corporacións multinacionais as que xogan dentro dese mapa, non? Cando antes eran só as occidentais, non? Os pontos máis quentes, non quero dicir, por exemplo, aquí non falamos de América Latina, non quero dicir que América Latina non teña problemas de cohesión, non? De facto, se vemos que o Brasil, que é un país que lidera o cono sur da América Latina, pois ten problemas inclusive para crear ese sur tan necesario para os intereses brasileiros e do propio continente. Mas tampouco o podemos ver desde a visión eurocentrista. Nós somos muito eurocêntricos e muitas vezes nos custa ver as coisas em outros planos. Se a Europa, para chegar a uma União Europeia, tiver que passar por três guerras continentais, a Guerra Napoleónica e as duas Segundas Guerras Mundiais, e as elites europeias tiveram que dar-se conta de que só com a unidade podiam tirar um rendimento certo dentro do continente, imaginemos o que pode acontecer em uma América do Sul, onde hoje, inclusive, ademais, é que implementar três visões da América do Sul. Uma visão mais neoliberal, como a do Chile, a do Peru, mesmo a de Colômbia, outra, uma visão de desenvolvimento revolucionário neo-bolivariano, que representa a Venezuela, a Bolívia e o Ecuador, ainda que con distintos matizes entre eles, e outra, uma visão de uma terceira via com um peso do Estado regulador que tenta não limitar, mas sim estudar o Estado Providência Europeu com equilíbrio do setor privado e equilíbrio também das corporações multinacionais do setor público e também com participação da sociedade civil, não? Então não é fácil engaixar esses três, não? Então, mas na América Latina pode existir em um momento dado de crise e também pode haver confrontos, mas os pontos mais quentes a dia de hoje são o corredor iraniano, o Afeganistão e o Iraque, evidentemente, a luta por os mercados de Ásia e o centro de África, não? E depois, evidentemente, o permea toda a realidade dos confrontos que se podem dar em todo o Oriente, o conflito israelense-palestiniano, não? Agora mesmo, aí há um cambio também de posição geoestratégica, porque agora mesmo Estados Unidos não interessa a política que está a levar o Estado israelense dentro das suas fronteiras